Ribeira contará cun novo centro de saúde. O Concello busca un terreo de 2.500 metros cuadrados nos que se construirá un centro que terá maior capacidade. O actual centro de saúde de Ribeira precisaba un cambio. Barallábanse dúas opcións, ampliálo ou construir un novo. Finalmente, darase a segunda opción tras a recomendación dos técnicos á Consellería de Sanidade e ao Concello. Sí, que se conoce ya o que é ese plan funcional de os novos centros de saúde onde se dan prioridades e, lógicamente, na prioridade máxima aquí na comarca estamos o centro de saúde de Ribeira o novo centro de saúde de Ribeira e o de Porto do Son Agora, digamos, a pelota está no noso tellado e vamos a intentar que canto antes ese centro que como mínimo necesita un espacio construible de 2.500 metros cuadrados pois que lle podamos ceder á xunta ese espacio. Estamos lo buscando e esperemos que poda ser unha realidade esa cesión dentro do primer trimestre do do ano que entra, para que puderan redatar o proxeto, que poderá estar en obras, pois, se si non é a finales do ano que ven, a principios do 23, non? Ou polo menos adjudicándose esas obras. O primeiro paso está dado, pero ainda queda o máis difícil. O alcalde do municipio sinala que están traballando na busca dun espazo construíble de 2.500 metros cadrados para albergar un novo centro de saúde. Non máis que apostar eu, que evidentemente o que necesito é o informe dos técnicos e aquel eh, o actual Casa do Mar servía con ampliación cando me din que o mellor é facer un novo, pois lóxicamente eu solo me podo inclinar por esa opción, inda que quizá para o Concello mellor fora o poder continuar en aquela ubicación, cousa que vai a ser bastante difícil. ¿no?